O guerreiro máis grande da historia, Alexandre o Grande. En 8 anos, Alexandre o Grande conquistou os vastos territorios desde Macedonia ata India. Construíu 70 cidades que levaron o seu nome en Alexandría nos países que conquistou. Alexandre o Grande, o distinguido comandante que conquistou unha cuarta parte do mundo e foi moi estimado. Non obstante, mesmo un heroe así non era máis que un simple home ante a morte. O espazo onde será depositado o meu corpo despois da miña morte é de só uns poucos metros cadrados. Para gañar estas yardas, derrotei innumerables inimigos e corrín miles de kilómetros. A idade de 33 anos, morreu dunha febre alta nun país estranxeiro. Aínda que tiña todo o que tiña valor material, poder, riqueza e honra, non puido prepararse para o mundo eterno e, ao final, morreu. A riqueza, a honra e o poder deste mundo non duran moito, pero son inútiles ante a morte. Entón Deus díxonos que nos preparemos para o mundo espiritual onde hai alegría eterna. É porque a nosa esencia non é a nosa carne, senón a nosa alma. Non te gabes do mañá. Unha vida sen coñecer o mundo eterno non ten sentido. A nosa curta vida nesta terra é tempo de prepararnos para o mundo eterno. Que deberíamos facer para ir ao mundo espiritual eterno? O mundo espiritual eterno, sen dor, nin morte, un corpo perecedoiro, non pode entrar, pero só quen ten vida eterna pode. Entón, como podemos ter vida eterna? Cando comemos a carne de Xesús e bebemos o seu sangue, podemos ter vida eterna. Xesús prometeu que o pan e o viño da Pascua son a súa carne e o seu sangue. Así que aqueles que obteñan a vida eterna, a través da Pascua, poden entrar no mundo espiritual onde viaxarán libremente polo universo. Agardemos cara ao mundo espiritual eterno. En vez de malgastar a nosa vida centrándonos só no mundo material, e participemos na santa promesa da vida eterna.